documentación de como se celebraban as candelas, xa que isto se está botando a perder. As candelas celébrase o 2 de febreiro no concello de Becerreá. O Día da Candeloria ten a súa orixe nos cultos pagáns da fertilidade e dos ciclos da natureza. Tratábase dun ritual do lume ao que se atribuían propiedades máxicas como afastamento das desgrazas, protexer do mal, poderes para a fertilidade. Na antiga Roma celebrábase dende o ano 354 as Lupercais, a festa do lume na honra da fertilidade, que tiña lugar o 15 de febreiro. No século V, o Papa Xelasio prohibe a celebración das Lupercais e crea a festa da Purificación da Virxe María o 2 de febreiro. O sentido de escoller esta data era conmemorar os 40 días do nacemento de Xesús, xa que era tradición levar aos nenos recén nados aos 40 días para presentalos ao Señor e purificar as nais, segundo a lei do Antigo Testamento. Na Biblia hai unha pasaxe que relata o día da presentación do neno e da purificación da Virxe María aos 40 días de nacer. Neste pasaxe relátase a historia da revelación de Simeón, un ancián que tivera unha visión na que se lle dicía que non morrería ata ver o Fillo de Deus. Movido pola inquedanza, Simeón foi ao templo o mesmo día que presentaron a Xesús, e cando o viu, soubo que xa podía morrer tranquilo, porque era o Fillo de Deus. O nome da Candeloria ou candela provén da procesión que se realizaba dentro da iglesia con candeas benditas. O día 2 de febreiro celébrase unha novena na que o crego bendice as candeas que a xente ten que manter acesas mentras dura a misa. Estas candeas lévanse a casa, pois atribúenselles poderes para calmar as treboadas ou alumear o camiño das almas que deixan este mundo. Estas festas das luces celébranse en parroquias de Oseiro, Becerreá, Cervo, Meaño, O Rosal e Cedeira. Cada ano o día 2 de febreiro, ben sexa na igrexa, nas rúas, na praza da vila ou no entorno familiar, celébranse as candelas. Os festexos comenzaban na víspera da noite do día primeiro, cando se acendía unha fogueira. A xente quentábase ao seu redor, asaban touciño, mollaban a groxa cun trago de viño ou unha cunquiña de queimada, cantaban cancións tradicionais da zona. O 2 de febreiro, o profano e o relixioso mesturábanse por unhas horas. Na igrexa de Becerreá celébrase a misa maior, onde o crego bendecía as candelas que os fieis mantiñan acesas e levaban ás casas. Ata non hai moitos anos, os veciños de Prados, Becerreá, eran os encargados de fornecer cun carro de leña a fogueira das candelas. Tamén existía o costume de que a derradeira parella que se casara no ano anterior era a que se tiña que facer cargo das festas. Refrán que as candeas fan referencia á metade do inverno. Dende moi antigo os agricultores miraban o ceo o día 2 de febreiro para predicir como será o resto do inverno, posto que a partir dese día quedan máis ou menos os mesmos días de inverno que os que xa transcorreron. Cando a Candeloria chora, medio inverno vai fóra. Que chore, que deixe de chorar, metade do inverno tá por pasar. Cando a Candeloria chora, a metade do inverno está fóra. Se chora ou ri, o inverno está por vir. E se chora ou fai vento, inda o inverno está dentro. Cando a Candelaria chora, a metade do inverno está fóra. Se chora ou ri, o inverno está por vir. E se chora ou fai vento, inda o inverno está dentro. O día da Candelaria, se chove ou venta, inverno entra e se non venta nin chora, inverno fóra. Pola Candeloria, inverno fóra, se chove ou venta, inda entra. Pola Candeloria, metade do inverno fóra, e se chove fai vento, metade fóra e metade dentro. Pola Candeloria pon a pita vella maila nova. Polo Santo Antón toda galiña pon. Pola Candeloria casan os paxariños e maila galiñola. Pola candieira, inverno fóra, se chove ou venta, aínda entra. Que a Candelaria chore ou deixe de chorar, a metade do inverno está pasado e a metade por pasar. Imos ás candelas, imos pros San Vais, alegraivos nenas que festa non hai máis. Imos das candelas, imos pros San Brais, alegraivos nenas, que festas non hai máis. Que festas non hai máis. Vimos das candelas, imos por San Brais. Cando a Candeloria xora, medio inverno vai fóra. Que xore, que deixe de xorar, metade de inverno está por pasar. Imos das candelas, imos por San Brais, alegraivos nenas, que festas non hai máis. Que festas non hai máis, que festas non hai máis. Imos das candelas, imos por San Brais. Polo San Antón, toda galiña pon. Por Candeloria, casan paxariños e baila galiñola. Vimos das candelas, imos por San. Cousas que son máxicas. Poden serviros pa os exámenes, pero non sei se para aprobar ou suspender.